A Semana Santa deixa bos datos en Sanxenxo, pero non tanto como se agardaba. A ocupación media roldou o 73%, un chisco menos do que esperaban os empresarios turísticos do municipio. As consecuencias económicas derivadas da guerra de Irán poden estar detrás destes datos, segundo entenden dende o Consorcio de Empresarios Turísticos de Sanxenxo. Que tal, saúdos? As traballadoras do comercio téxtil e de calzado están chamadas a mobilizarse en Pontevedra. A CIGA convoca concentracións para este venres e unha folga a vindeira semana para protestar contra o convenio que se está a negociar en Madrid para todo o Estado. Aseguran que o paso do convenio provincial actual ao estatal suporía unha perda de preto de 2.000 euros ao ano para as dependentas. O BNG pide a Mar que aclare os criterios para a concesión das axudas ao marisqueo. Consideran que se trata de contías insuficientes e que non garanten a rexeneración real dos bancos. Este mércores comemorouse o Día Internacional do Pobo Xitano. En Pontevedra deuse lectura un manifesto no que os participantes exixiron igualdade de oportunidades e visibilizar o antixitanismo que, segundo aseguran, aínda persiste en diversos eidos da sociedade. Pontevedra acollerá o 18º encontro de palilleiras. Unha cita que xa é todo un referente no Estado e que reunirá na cidade durante 3 días a preto dun milleiro de participantes. Será na fin de semana do 24 ao 26 de abril e a música será a súa temática central. E o Concello de Boiro acolle este sábado a fase final do Campeonato Galego Infantil de Voleibol. Os 4 mellores equipos de Galicia medirán forzas nun torneo do que sairá o clasificado para participar no Campeonato de España que se celebrará a finais de maio en Castelló. Pois con todo isto e moito máis, comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E comezamos en Pontevedra falando de violencia machista. Foron detidos 2 homes en 2 intervencións distintas por presuntos delitos de violencia de xénero. En ambos casos, os episodios producíronse no centro urbano e foi a cidadanía quen deu aviso aos servizos de emerxencia. O primeiro deles rexistrouse pouco despois da medianoite do 3 de abril. A policía local foi alertada polo 112 de que un home acababa de empurrar a súa parella. Unha vez no lugar, o varón recoñeceu que discutira coa muller e que tras darlle un empurrón ela caeu e bateu coa cabeza no chan. A consecuencia da caída, a vítima sufriu unha fenda na fronte pola que sangraba abundantemente. Mentres ela foi asistida por unha ambulancia, os axentes procederon a deter o agresor. O segundo episodio deuse ás 5 da tarde do 5 de abril. Neste caso, a policía acudiu a un domicilio alertada polos cidadáns porque escoitaban dende a rúa fortes berros dirixidos cara a unha muller, ademais de ruidos e golpes nos mobles. A chegada dos axentes, o presunto agresor amosou unha actitude desafiante e resistiuse á acción policial cando tentaba abandonar a vivenda, insultando e ameazando os axentes. A vítima, moi nerviosa, indicou á policía que as ameazas, os insultos e as agresións físicas por parte da súa parella eran continuos. Os feitos foron confirmados por unha testemuña e finalmente o home foi detido por un presunto delito de violencia de xénero. Xa saben que hai un número de teléfono que poden chamar se son víctimas da violencia machista e o 016, un número de balde que non deixa pegada na factura, aínda que sí que é recomendable borralo da lista de chamadas do teléfono móvil. Amplo dispositivo de busca en Rianxo para tratar de localizar un veciño da localidade de 65 anos. Trátase de Fernando Otero Mosquera, con domicilio no lugar do Barral. Non se sabe nada do seu paradoiro dende a tarde do pasado luns. A Garda Civil e a Policía Local, coa axuda de Protección Civil e numerosos veciños, tratan de localizar a Fernando Otero Mosquera, un veciño da localidade dun 65 anos que reside no núcleo do Barral. Nada se sabe do seu paradoiro dende a tarde do pasado luns. Dende que tivemos conocemento de que faltaba da súa vivenda, pois activamos un dispositivo de búsqueda, fundamentalmente nos primeiros momentos no entorno da súa
do entorno da súa vivenda e ademais pois, tamén naqueles espacios, naquelas rutas que facía de maneira habitual no seu día a día. Bueno, o que hasta o que nos permiteu onte a luz do día, incluso un pouco máis alá, esta madrugada pois mantivos este dispositivo. Hoxe, coas primeiras luces do día, pois retomamos este traballo, xa tamén con coordinación con Guardia Civil. Está neste momento pois deseñando como vai ser o traballo nas próximas horas. Esperemos tamén poder contar con outro tipo de medios máis alá das persoas a pé e dos vehículos, pois tamén contar probablemente con medios aéreos que nos poidan axudar na localización deste noso veciño, e volveremos a revisar pois estes entornos máis frecuentados con ela, ainda que pode atoparse en calquer outro sitio, non? Co paso das horas aumenta tamén a preocupación, polo que dende o Concello fan un chamamento á veciñanza para tratar de localizalo, achegando calquera información que puidera axudar a dar co seu paradoiro. Pedimos a calquera persoa que poida ter información sobre o paradeiro de Fernando, pois que nos la faja saber, que toda a información é benvida neste sentido, non? Non podemos dar moitos detalles sobre a roupa que levaba porque estamos ainda recabando ou buscando esa información de xente que poido ver nesas horas nas que sabemos que andaba no entorno da vivenda. Probablemente vestía roupa oscura, soía levar algún tipo de elemento tapando a cabeza, e temos ademais nas redes sociais unha imaxe del que pode axudar a identificalo. Entón, calquera persoa que poida ter alguma información que non la faja chegar. No caso de dispoñer de datos relevantes, solicítase contactar a través dos teléfonos da propia Policía Local, o 981 86 06 25, ou ben no 062 ou no 112. Pois imos xa con esa noticia destacada. Semana Santa deixa bos datos en Sanxenxo, pero non tanto como se agardaba. A ocupación media roldou o 73%, un chisco menos do que esperaban os empresarios turísticos do municipio. As consecuencias económicas derivadas da guerra de Irán poden estar detrás destes datos, segundo entenden dende o Consorcio de Empresarios Turísticos de Sanxenxo. A Semana Santa deixa un sabor un tanto agridoce en Sanxenxo. Os datos turísticos son bons, cunha ocupación media que roldou o 73%, pero no Consorcio de Empresarios Turísticos do municipio agardaban máis. É un bo dato, non é un mal dato, o que pasa é que, tiñamos expectativas, a verdad, que un pouco altas debido ás condicións climatolóxicas. Estaba facendo moi bo tempo, viñamos de 2 Semanas Santas de moi mal tempo, con datos baixos, e a verdad que esperábamos un pouco máis. O tempo acompañou con sol e calor durante todas as vacacións. Cal foi entón o motivo para que este ano non viñese tanta xente como se agardaba? Non é unha pregunta que ten unha resposta fácil, no sentido de que, temos que miralo, temos que ver un pouco que o que pode pasar, pero o primeiro que nos ven á cabeza é o tema da economía e da inflación. É dicir, cando temos titulares de que o 77% da poboación española non salou de vacaciones en Semana Santa, eso ten que influir de alguna outra maneira. E destacan tamén que a campaña salvouse en parte grazas ás reservas de última hora que chegaron grazas ás boas previsións meteorolóxicas. Hubo moitas reservas de última hora. Semana Santa é unha fecha que se dan moito as reservas de última hora, pero este ano máis que nunca, é dicir, hubo reservas de un día para outro. E logo que si notamos tamén estancias máis cortas, é dicir, normalmente a Semana Santa móvese en 3 noites, había moita reserva de 2 noites, incluso de unha. Tamén hubo xente que veu toda a semana, non todo o mundo pode coller toda a semana. Dende o sector tamén reflexionan sobre a capacidade turística do municipio, porque lembran non é o mesmo falar dun 73% de ocupación aquí, cunha gran oferta, que noutros lugares. Destacan tamén que no municipio 7 de cada 10 establecementos hoteleiros estaban abertos. O 70% dos establecementos alosativos de hotéis e pensas estaban abertos. Certo é que algúns abren en Semana Santa e agora pechan, porque sobre todo os que non traballan con grupos, porque tamén temos que dicir que, as Semanas Santas, este ano tuvemos moita sorte co tempo, pero a Semana Santa cando cuadra tamén a finales de marzo, primeros de abril, hasta o mes
mes de maio isto non colle realmente forza, non? E logo da Semana Santa no sector teñen marcadas xa dúas datas destacadas, a ponte do 1º de maio e a media maratón Sanxenxo-Grove do día 17. Temos por diante tamén, bueno, porque estamos moi ilusionados xa coa terceira edición da media maratón entre Rías o Grove Sanxenxo Grove, que a verdad que, bueno, nós sempre estábamos abocando desde o sector a que tiñamos que ter pues, eventos propios, un deles ou varios tamén, non temos por que conformarnos con un, pero deportivos. O ano pasado esta proba contou con máis de 2.200 corredores inscritos. A Semana Santa tamén deixa datos positivos noutros concellos da comarca do Salnés e o caso de Ribadumia. Pola súa oficina de turismo pasaron durante estas vacacións 400 usuarios, dato que constata o atractivo do municipio como destino turístico. A procedencia das persoas atendidas reflicte tamén a diversidade do perfil turístico, con visitantes chegados de distintos puntos de Galicia, un 10% dos usuarios, doutros puntos de España, o 35%, e tamén do estranxeiro, o 55% das persoas que se achegaron por ese punto informativo, consolidando a proxección internacional de Ribadumia. Entre as nacionalidades que escolleron o municipio destacan os visitantes de Portugal, Alemaña, os Estados Unidos, Italia e o Reino Unido. As persoas achegáronse ata esta caseta informativa para coñecer os principais recursos turísticos da localidade, tamén para obter información sobre o patrimonio, a gastronomía e actividades dispoñibles no concello e na súa contorna. Entre os aspectos máis demandados polos visitantes destacan enclaves como a Ruta da Pedra e a Auga ou a variante espiritual Ruta do Padre Sarmiento do Camiño, que seguen a posicionar Ribadumia como un destino atractivo para peregrinos e amantes da natureza. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mielectro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. As traballadoras do comercio téxtil e de calzado están chamadas a mobilizarse en Pontevedra. A CIGA convoca concentracións para este venres e unha folga a vindeira semana para protestar contra o convenio que se está a negociar en Madrid para todo o Estado. Aseguran que o paso do convenio provincial ao estatal suporía unha perda de preto de 2.000 euros ao ano para as dependentas e o retroceso en dereitos relacionados coa conciliación e a saúde laboral. A CIGA chama a mobilizarse as traballadoras do comercio textil e de calzado. O sindicato ten dúas convocatorias previstas. A primeira, unha concentración este venres na Rúa Benito Corval de Pontevedra. A segunda, unha xornada de folga en toda Galicia o venres 17. Rexeitan o preacordo asinado en Madrid entre a Asociación de Retail Textil e Calzado patronal que agrupa firmas como Inditex, Mango, H&M ou Cortefiel e Comisións Obreiras. E o que provocaría é directamente que todas as negociacións colectivas de ámbito provincial que hai en todo o Estado español realmente quedarían totalmente moribundas e desaparecerían totalmente. Especialmente grave a situación de Pontevedra, porque as traballadoras temos un convenio do comercio vario da provincia de Pontevedra, que é un convenio que en dereitos dos mellores convenios, hai que dicir, os provinciais que existe do comercio textil e do calzado. Reclaman que este acordo non se aplique en Galicia e que aseguran empeora o convenio provincial pontevedrés para este sector, tanto a nivel salarial como de dereitos. O salario que habría de diferencia, por exemplo, para unha dependenta, estaríamos falando de cerca de 2.000 euros menos ao ano con respecto ao convenio provincial. En cuestións tan importantes como, por exemplo, tamén os domingos e os festivos, que aquí son de carácter voluntario e teñen unha retribución económica especial, aproximadamente de cerca de 150 euros, pois no convenio estatal acaban de asinalo de que vai a ser prácticamente obrigatorio ter que acudir a traballar os domingos e os festivos e que, ainda por encima de ser obrigatorio, a retribución son de entre 45 e 70 euros. Este convenio estatal tampouco contempla cuestións como garantir o cobro do 100% do salario en caso de incapacidade temporal, as axudas de bolsa durante as vacacións ou a promoción profesional automática por antigüidade, dereitos que si están vixentes en Pontevedra. Vai haber un retroceso en dereitos enorme e non só para as que están agora, porque
pero son as que veñen detrás, o que estamos deixando, algo que loitaron moitas traballadoras antes das que chegamos nós, e que todo se vai botar por terra. Dende a CIGA criticaron tamén o papel de Comisións Obreiras nesta negociación. Denuncian que o tempo que asinan o preacordo Madrid, que suporía o compromiso de non promover convenios autonómicos, están negociando o convenio provincial de Pontevedra. Dentro das tendas hai unha preocupación e hai unha desinformación que, claro, non sabemos que explicarlle. Porque como lle explicas ti que UGT se une a unha movilización que vai a facer en Coruña, pero en Pontevedra non? Como lle explicamos que Comisións firma un preacordo no que di que non vai a promover acordos a nivel autonómico, pero despois manda as delegadas esta semana onde se enorgullece que firmará o convenio provincial. O sindicato recorda ademais que de sair adiante o convenio estatal tería prevalencia, provocando a desaparición do provincial. Actualmente o sector pontevedrés está en proceso de negociación, pero en Madrid están convocados a unha reunión o vindeiro 20 de abril, na que podería aprobarse a entrada en vigor do coñecido como ARTE. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza reforza o seu calendario de movilizacións. Nas últimas horas, numerosas persoas acudían á convocatoria de concentración ás portas do Centro de Saúde de Rianxo reclamando un pack de tarde e unha ambulancia que preste servizo 24 horas, así como a recuperación do reforzo no servizo de pediatría. Este venres seguirán coas protestas ante o Centro de Saúde da Guiño pola cobertura de todas as prazas. Na Pobra farán entrega no rexistro do Concello das máis de 3.000 sinaturas recollidas demandando á Consellería de Sanidade un pack a tempo completo. E o BNG critica as axudas para mariscadores anunciadas pola Consellería do Mar. Ademais de consideralas insuficientes, os nacionalistas exixen aclaracións sobre os criterios para a súa concesión, que se articulará mediante convenios coas confrarías. Hai 2 semanas a Consellería do Mar anunciaba axudas para as mariscadoras AP que realizasen tarefas de rexeneración nos bancos. As achegas máximas ascenderían a 700 euros mensuais, cuantía que o BNG considera insuficiente, posto que está por baixo do que cobrarían no caso de acollerse un cese de actividade. Por moito que se anuncien desde o PP e desde a Xunta de Galicia como grandes axudas para o sector, non chegan nin a 500 euros, porque teñen que pagar, ademais, aínda os seguros da Seguridade Social. Polo tanto, son unhas axudas totalmente insuficientes que volven a redundar no mesmo. Esta comarca, a parte de axudas, o que queren os mariscadores e mariscadoras é poder vivir do seu traballo. Fronte ás medidas compensatorias, os nacionalistas propoñen un plan integral de rexeneración das rías que inclúa estudos científicos sobre a perda de produtividade e investimentos en saneamento. A crise do marisqueo é unha crise que ten que ver con multiplicidade de factores, pero sen dúbida un dos factores máis importantes é a contaminación. E por iso facemos este chamamento á Xunta para que acompañe o Concello de Noia, que ahora por fin, baixo o impulso do BNG, está poñendo toda a carne no asador para co tempo rematar tendo un saneamento integral. A través dunha serie de iniciativas parlamentarias, o BNG demandará á Xunta que aclare públicamente os criterios para a concesión das axudas aos mariscadores e que se atenda tamén ás confrarías en situación extrema para garantir a súa supervivencia. Nós o que queremos é que a Consellería aclare públicamente, tamén en sede parlamentar, aclare públicamente cales foron os criterios que utilizaron para dar estas axudas. Porque, como comprenderá todo o mundo, se os convenios son Consellería, confraría, en cada caso, nadie vai coñecer pois cales son tampouco os puntos de cada convenio. Bueno, hai outro punto no que pedimos tamén que, ademais das axudas directas aos mariscadores e as mariscadoras, a Consellería tome man daquelas confrarías que están realmente en unha situación extrema. Démonos conta que as confrarías padecen tamén unha falta de ingresos importantísima nos últimos meses e que, polo tanto, hai confrarías que están en unha situación extrema. Bueno, pois nós entendemos que a Consellería ten que botar man desas confrarías e facilitarlle precisamente que poidan sair deste bache no que están de unha maneira que lles sexa o menos gravosa posible. No paquete de medidas presentadas no Parlamento instan tamén a Xunta a negociar co Goberno Central a bonificación das cotas á Seguridade Social para os mariscadores, así como a solicitar a declaración de zona catastrófica nas rías.
Bueno, e a volta da publicidade, entre outras cousas, imos falar de sentimentos. Ese é o título do primeiro libro de Esperanza Piñeiro, que se vai presentar este sábado en Lousame. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. María Lago, alcaldesa de Muros, acaba de anunciar a súa intención de volver a encabezar a lista do BNG nas eleccións municipais de 2027. Aínda así será a militancia do bloque a que se encargue de elixir a persoa candidata na asamblea convocada para finais deste mes de abril. A actual rexedora de Muros sinalou que dá este paso coa vontade de revalidar a confianza da organización e de seguir traballando por Muros dende un proxecto político que considera sólido, útil e en pleno crecemento. Lago puxo en valor o camiño percorrido nestes anos á fronte da alcaldía, marcados polo traballo constante, a aprendizaxe e a consolidación dun proxecto colectivo cada vez máis amplo e ilusionante. Ademais, insistiu en que o paso que dá responde á súa vontade de seguir encabezando un proxecto colectivo con máis experiencia, o mesmo compromiso e a mesma ilusión coa que comezou este camiño. Máis asuntos, a Deputación da Coruña destinará 115.000 euros para reforzar as agrupacións de protección civil da provincia. Resultarán beneficiadas un total de 16 entidades, entre as que figura a Asociación de Voluntarios cunha achega de preto de 7.000 euros. O programa está orientado á adquisición de equipamento, maquinaria, ferramentas de rescate, sistemas de comunicación ou mesmo dotación de novos vehículos, reforzando así a capacidade de resposta dun servizo esencial para a seguridade cidadá. Estas axudas enmárcanse na aposta da Deputación da Coruña por apoiar o voluntariado, especialmente nos concellos de menor tamaño, onde desempeñan un papel clave na prevención e intervención en emerxencias. Vilagarcía quere seguir avanzando na eficiencia enerxética. O Concello acaba de contratar unha asesoría externa para realizar unha auditoría que promova o aforro na factura da luz municipal. Segundo explican dende o Goberno local, trátase dunha serie de actuacións que, pola súa complexidade, non poden ser realizadas polo persoal municipal. Un dos grandes obxectivos das administracións locais é reducir a factura da luz. En concellos como Vilagarcía tense avanzado moito nos últimos tempos na procura de eficiencia enerxética, pero o Goberno local quere ir un paso máis alá. Acaba de contratar unha auditoría enerxética para promover o aforro, unha actuación dunha gran complexidade que por iso non pode ser asumida polo persoal municipal. Eles mesmos pediron unha asistencia técnica e a realidade é que durante este tempo deulles a razón e dende que estamos traballando con esa asistencia técnica o aforro no alumeado público foi moi importante, estamos sendo máis proactivos, temos máis capacidade de reacción e, por suposto, como decía, pois está facendo unha renovación moi importante de luces que o que permite un aforro moi importante para as arcas do Concello de Vilarcia. Esta auditoría xa foi contratada por pouco máis de 7.000 euros, permitirá continuar coa implantación e mantemento do sistema de xestión enerxética municipal. Para resumilo, poderíamos falar de tres patas nas que, gracias a esa asistencia, se traballa no Concello. Por un lado, unha app de xestión interna que nos permite detectar máis rápido cales son calquera incidencia que exista no alumeado público e poder actuar. Segundo, tamén pois conseguir contratos máis ventaxosos e máis económicos para o Concello de Vilarcía, porque tamén asumimos un coste importante alumeado público. Eso terceiro tamén permite pois traballar máis eficientemente en esa renovación do alumeado público. Unha renovación que acadou xa o 50% dos puntos de luz da cidade e que máis alá da parte económica ten tamén un impacto positivo dende o punto de vista medioambiental. De 8.000 puntos de luz se leva cambiado máis ou menos xa a mitade e se sigue traballando pois en outras zonas, como por exemplo agora na zona de Rosalía de Castro, nas Carolinas, na que se van a invertir agora outros 60.000 euros en renovación en luces LED, ademais de, claro, en calquera humanización xa se aproveita para cambiar. Segundo os cálculos do Concello, coa renovación xa acometidas, o Concello está a forrar entre un 30 e un 40% do que viña gastando na factura da luz. Este mércores conmemorouse o Día Internacional do Pobo Xitano, que se celebra cada 8 de abril. En Pontevedra, xunto coa Fundación Secretariado Xitano, o Concello despregou a bandeira xitana no balcón da Casa da Luz. Tamén se deu lectura a un manifesto no que os participantes exixiron igualdade de oportunidades e visibilizar o antixitanismo que, segundo aseguran, aínda persiste en diversos eidos da sociedade.
Reclamar igualdade de oportunidades pro pobo xitano e visibilizar o antixitanismo que aínda se atopa en diversos eidos sociais e a reclamación que hoxe se fixo ir dende a Casa da Luz de Pontevedra co gallo do Día Internacional do Pobo Xitano. La reivindicación es que tengamos los mismos derechos. Hay antigitanismo, entonces nosotros queremos reivindicar que al final queremos las mismas cosas que pueden querer cualquier otra persona. Trabajo, dignidad, derechos, educación y siempre, bueno, pues somos un pueblo que ha sido perseguido, marginado. Entonces nosotros queremos reivindicar ser ciudadanos de pleno derecho, como siempre digo. O acto conmemorativo comezou co despregamento da bandeira xitana do balcón do edificio municipal. Despois os participantes leron un manifesto coas súas demandas, facendo especial fincapé na discriminación que aínda se atopan no mundo laboral. Sobre todo en el trabajo, ¿vale? Cuando vas a una entrevista de trabajo sí que nos tienen dicho el tema de Jiménez o Montoya ya es un rechazo, ¿vale? Ya no dan a las personas la oportunidad de conocerlas. Directamente ya son discriminados por el simple hecho de llevar Jiménez o Montoya. Pola súa banda, o alcalde recordou que en Pontevedra o Concello conmemora o Día Internacional do Pobo Xitano dende o ano 2017, unha acción que foi pioneira a nivel estatal. E nós apostamos en Pontevedra por unha sociedade máis xusta, máis solidaria, máis diversa, en onde todo o mundo teña igualdade de oportunidades, e isto é un claro exemplo de colaboración que queremos seguir mantendo no futuro. Fernández Lores tamén puxo en valor o traballo conxunto que o Concello realiza coa Fundación Secretariado Xitano dende a súa implantación na cidade no ano 2001. Unha relación que se materializa a través de convenios anuais enfocados principalmente na formación. A Casa da Cultura de Lousame acolle este vindeiro sábado o acto de presentación do primeiro libro da autora local Esperanza Piñeiro, baixo o título Sentimentos. Dende o Concello animan a veciñanza a asistir a este acto que terá lugar a partir das 7:30 da tarde. Esperanza Piñeiro presenta este sábado o seu primeiro libro, Sentimentos. Segundo explicou a propia autora, trátase dun poemario baseado nas súas propias experiencias, unha biografía en verso. Este é un libro que me facía moita ilusión facelo desde hai anos, moitos anos, e por fin ve a luz. É un libro que está basado nas miñas experiencias, nas miñas alegrías, nas miñas penas, nas ilusións. É como se fora unha biografía, pero en verso. Son versos pequeninos, espero que se vos chega un pouquiño ao corazón algunha delas, síntome, pois xa plena. Síntome que valeu a pena estes anos de espera. Dende o Concello aproveitaron para felicitar a autora por este libro, animando a veciñanza a asistir ao acto de presentación que terá lugar a 7:30 da tarde na Casa de Cultura da localidade. Estamos realmente orgullosos dela e do seu libro. Consideramos que é unha persona moi valiente por dar este paso. Ela contábanos fai un pouco que é o primeiro que vai a ter máis, que ten aí xa en mente facer máis publicacións, pero entre tanto vamos a disfrutar do que é o seu primeiro poemario. Darche enhoraboa de parte de todos, que sigas así. A Esperanza conocémola fai moito tempo, afortunadamente porque é unha persoa moi activa no que é o Concello de Lousame, fai un montón de cousas, está sempre con nós, axuda, entonces pois aínda máis valor emocional añadido. E dende aquí invitarvos a todos a que vos acerquedes á Casa da Cultura. Ademais da autora e das autoridades convidadas, ese día na presentación tamén participará o músico Javier Seijas, que musicou varios dos poemas do libro. Pontevedra acollerá o 18º encontro de palilleiras, unha cita que xa é todo un referente no Estado e que reunirá na cidade durante 3 días a preto dun milleiro de participantes. Será na fin de semana do 24-26 deste mes de abril e a música será a súa temática central. A organización de un encontro que é un dos eu creo que é o maior do Estado e desde logo o mellor organizado do Estado. Eso vámoslo decir claramente e con moito orgullo, non? Estamos moi orgullosos do traballo que levan feito, levan moitísimos anos, levan estes 18 máis 3 que paramos na pandemia por problemas de seguridade e todo eso. A esta palillada asisten alrededor de 1000 palilleiras, de palilleiros, tamén hai algún,
e non hai máis por cuestións de aforo, de seguridade, etc. A temática é musical, en continuidade coa que xa viña do Salón do Libro, pareceunos unha moi boa idea, ademais de reciclar a decoración, que algo intentaremos coller por ali, e pareceunos algo moi fácil de trasladar o encaixe. O que queremos sempre nesa exposición que facemos ese día é demostrar que o encaixe non se limita pois á puntilla da camisa ou á puntilla do mantel e darlle outra vida. Este ano adicamos as clases a facer réplicas de instrumentos que se van a poder ver coa súa peza orixinal ao lado, e o centro da exposición vai a ser sorpresa, vades ter que vir o domingo para vela, non vos conto nada máis. A programación comezará o venres coa inauguración na parte alta do recinto feiral dunha exposición en homenaxe a Mario Galego. Trátase dun veciño do Burgo e antigo profesor en Camariñas que dedicou 35 anos ao estudo e coleccionismo do encaixe. A día doxe conta cun auténtico museo na súa propia casa e varias pezas vanse exhibir nesta mostra. Xa o sábado a xornada estará marcada pola formación da man da profesora experta Alicia Sevilla. A súa charla centrarase no perfeccionamento da técnica, incidindo na importancia de empezar e rematar ben as obras para pôr en valor o carácter artesanal e exclusivo do encaixe fronte á produción industrial por metros. Finalmente, o domingo celebrarase a gran palillada ininterrompida dende as 10 da mañá ás 7 da tarde. A xornada contará cun xantar de confraternidade, postos de venda de artigos e un sorteo. Dende a asociación salientan que non se cobra ningunha taxa aos postos por instalarse, pedíndolles únicamente a doazón dun detalle para o sorteo final. Pola súa banda, o Concello vai agasallar as persoas inscritas cunha bolsa conmemorativa de deseño musical. Cambiamos de asunto. O Concello de Boira colle este sábado a fase final do Campeonato Galego Infantil de Voleibol. Os 4 mellores equipos de Galicia medirán forzas nun torneo do que sairá o clasificado para participar no Campeonato de España, que se vai celebrar a finais de maio en Castelló. Boiro volverá a ser sede do deporte base este sábado co Campeonato Galego de Voleibol na categoría infantil que se disputará no pabillón da Cachada. Campeonato Galego de Infantil, donde están os mellores 4 equipos de Galicia, e un deles vai a participar, o que quede campeón evidentemente vai a participar no Campeonato de España, así que por suposto desexarlle moitísima sorte ao noso equipo de aquí de Boiro, pero bueno, eu creo que xa ganaron, non? Porque estar entre os 4 mellores equipos desta categoría infantil, pois xa di todo do gran traballo que se está facendo na canteira desde este clube. Os encontros darán comezo ás 10 da mañá coa primeira semifinal entre o equipo local e o Club Deportivo Corbis. Es un día muy completo, empezará a las 10 de la mañana con la primera semifinal entre los locales, el Gialsa Boiro y el Club Deportivo Corbis, y a las 12 tendremos el Club Ciudad de Coruña contra el Aldebarán San Sadurniño. Entonces tenemos las semifinales por la mañana, por la tarde a las 4:30 será el tercer y cuarto puesto y a las 6:30 será la final. Os organizadores convidaron a cidadanía a chegarse a animar os xogadores nesta cita co deporte que contribúe a poñer en valor a canteira da que saíron destacados deportistas que compiten xa a nivel nacional como Jaime Arjones. Que Jaime chegara á selección nacional e chegara a desenvolverse como deportista profesional é un orgullo para nós como empresa, para nós como beirenses e tamén como parte do clube de voleibol. Como decía antes, creo que levo entregándolle medallas a Jaime dende infantil, eu vino medrar como persoa e como deportista, e é unha satisfacción ao final que un clube modesto, un clube de pobo, pois poda ter deportistas que cheguen tan alto. O noso campeón que ven desde Francia, desde recorre o mundo representando a Boiro, moi encantados. E agora este fin de semana pois temos os máis pequenos, que un pouquiño o clube que busca crear esta base, estes valores, e que os nenos vayan aprendendo non só a competir, sino a convivir e a que a vida pois non só é pasalo ben, tamén pasalo ben, pero necesitamos un esforzo. Dende o Concello agradeceron á Federación a aposta por Boiro para coller este evento, que avala o gran labor que dende hai anos ven realizando o Gialsa Boiro Voleibol, non só a nivel deportivo, senón como anfitrión de citas de primeiro nivel. Pois así, con voleibol rematamos hoxe as novas do día. Máis información en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.